A rúa de Alejandro Cerecedo pasará a ser de dobre sentido e estará regulada por semáforos no cruce de Doutor Tourón. A rúa Arzobispo Lago mudará o sentido da súa circulación e pola avenida da Mariña, na zona da Peixería, tamén se vai circular o contrario que a toda agora. Son os principais cambios da inminente reordenación de tráfico no centro de Vilagarcía. A actuación chega tras a peonalización da Praza de Galicia, algo que para moitos supuxo partir en dous a cidade a hora de moverse co coche. Dende o Concello explican que os cambios agora previstos van na liña de mellorar o tráfico rodado. Facilitar a xente que está en Vilagarcía ese traslado dunha zona, sur a norte, porque é o único vial que realmente cruza hoxe en día de forma rodada Vilagarcía. Os cambios previstos están avalados por informes da Policía Local, contan tamén co respaldo das asociacións de comerciantes, os praceiros, os taxistas e a concesionaria do servizo de autobuses. Na rúa do Arzobispo Lago, por exemplo, os comerciantes agardan que a reordenación sirva para recuperar as vendas. É unha petición que ao fin nos fixeron, é certo, moitos veciños, a zona aberta, tamén non o fixeron os taxistas e tamén especialmente tamén o autobús, porque o seu recorrido complicábase nestes últimos meses e agora deste xeito pois sí que se facilita ese tránsito a onde iba habitualmente, que era a parada das marcacións do Cabadelo. Moitos así todo creen que a reestruturación do tráfico chega tarde meses despois do peche da Praza de Galicia. Dende o Concello deféndense. Nós non consideramos que sean medidas que cheguen tarde, senón que son medidas moi estudiadas e que ademais evidentemente a policía si nos pediu que esperásemos a que rematasen as obras para ver como funcionaba a Praza de Galicia. Nós non consideramos tampouco que hoxe en día o tráfico en Vilagarcía funcione mal. Xa desde aquí quero decir que non creemos que esa sea unha medida para aliviar o tráfico en Vilagarcía. Os problemas de tráfico que hai en Vilagarcía son en Rosalía de Castro e realmente non é culpa da Praza de Galicia. Os cambios entrarán en vigor paseniñamente a finais desta semana. Segundo a Rabella, a reestruturación debería ter culminado a comezos da semana vindeira.